Hola, bos días, chámome Dafnis e hoxe estou aquí con Delfín, Adán, Joel e Anabel para criticar unhas cancións machistas. E ao final do vídeo vamos vos deixar unha playlist feminista. Hola, son Anabel e vou vos falar da canción Animals de Maroon 5. A canción é do grupo de pop rock estadounidense formado por 6 integrantes masculinos. Por agora é a única canción machista e saída de tono do grupo. Hola, son Joel e direi por que esta canción é machista. A canción di cousas como esta noite vou te dar caza, persígote como te viva, quizáis pensas que podes escapar, podo cheirar o teu aroma de millas. Isto non é... é moi machista, non sei como expresarme agora mesmo. A canción non para de falar respectivamente da muller. Cama maltratarme, me tienen bien, de sexo me tienen bien. Estoy enamorado de 4, baby. Siempre me dan lo que quiero, chingan cuando yo les digo. Ninguna me pone pero... Hola, son Delfín e voy a presentar esta canción chamada 4 Babies de Maluma. Maluma é un artista colombiano de Medellín de 26 anos. E esta canción vai de que ten moitas mulleres. A canción fixo estallar a fama e a polémica na súa carreira musical. A canción de 4 Babies fala cousas como chingamos cando quero ou sodes só miñas. Tamén as critica pola súa forma de ser ou polo físico que teñen. É dicir, é unha canción moi machista porque trata as mulleres como xetos e non como suxeitos. E ata aquí o noso vídeo, pero antes de rematar, vou vos deixar unha playlist de cancións feministas de todas as épocas e estilos. Entre elas podemos atopar cancións da cantante Hypau.